comprendes? Ola, son Avelina Pérez, creadora de Os cans non comprenden a Kandinsky. É unha peza que ten que ver coa necesidade constante de evasión, intentando encontrar lugares particulares ou lugares elevados, sendo conscientes de que constantemente estamos na merda. O lugar para manifestarse polas preferentes é diante dun banco, para molestar os culpables, os banqueiros, e non a min. Non a unha muller que ten que facer un collage coa dor que lle produce o mundo. A parda non contaxes o cheiro. E o que preciso para escribir son as sensacións do teu cheiro, pero non o teu cheiro. Entro na cafetería e decido non mercar nada troca. Que lle poño, di ela, a camareira? Nada, di.